Pois sí, compañeira, a pesar de que o punto limpo está a tan só 800 metros, xa está de saber pois que aquí a xente tira absolutamente de todo. Juan Carlos, desde cando está todo este lixo aquí? Bueno, este problema fai moito tempo que o temos, non? O que pasa é que agora estás agravando. Cada vez hai máis, chamas ao Concello cada pouco, o Concello ben recolle, despois de recoller o Concello, os 15 días volve a ver outra vez ese tipo de basura. Dicía eu, temos o punto limpo nada aí a 800 metros e xa estamos a ver pois que a xente tira absolutamente de todo. Sí, isto é incivismo completamente, non? Isto é darlle a volta a calquera cousa, porque o que tú dices, a 800 metros está o punto limpio, non se cobra nada. E que sigan facendo isto pareceme algo irrisorio, vaya. E que estamos a ver, vai a cousa pois desde mobiliario ata lixo, ata rodas de coches, de camións. Si, xa viste, non? Xa che digo, aquí na parroquia do Cheo do Fabeiro hai 8 puntos que se recolleron. O Concello vai recollendo, pero é que pasa que recolle o Concello, aos 15 ou 20 días temos outra vez o mesmo problema. Eu creo que había que tomar medidas para realmente coller esta xente, e darlle un escarmento, me entendes? Porque isto non pode seguir así. Como vos afecta aos veciños daqui do redor? Bueno, o veciño, este tipo de camiños son camiños de paseo, camiños que ven a xente ca bicicleta, bueno, etcétera, etcétera. E realmente sabes tú que isto é contaminante completamente. Aquí hai de todo. E hai en outros sitios incluso hasta bacalao unha vez, había caixas de bacalao. O sea, imagínate tú. Xa, a verdad que o impacto xa visual, non? Pois xa o estamos a ver. Dicías ti que o Concello recolle cada pouco, vos tamén a título personal, vos propios veciños, axudades no que podedes, non? Exactamente, xa temos recollido nos concretamente, sobre todo material de construcción, que lle recordo aos veciños que tamén hai un punto limpio para material de construcción, me entende? Isto é incivismo, isto é querer facer un maldad, pe min, porque non lle vexo explicación ninguna. Non, é que aparte todo o que pode conlevar isto, non? Porque claro, hoxe, un día como hoxe que fai moito calor, supoño que aquí debaixo tamén pode proliferar de todo. De todo, sabes? Aquí non levantemos nada, que a mellor temos unha sorpresa lo que hai por aí abaixo, me entendes? É que a verdad que é unha mágoa non ver así os... Si, é un amago. Xa estamos nun sitio completamente natural, bonito, xa viste vos como está todo o arboledo, e que chegues aquí e vexas isto, vais a vista para outro lado, sí. Pois moitas gracias, Juan Carlos, compañeiros, xa vedes pois a situación tan lamentable, esta imaxe pois tan penosa que hai nestes camiños de Monforte, así que nada, dende aquí chamamos o civismo, de tirar todos estes residuos ao punto limpo que onde ten que estar.